Ucín Ponteceso, son Óscar Souto Rodríguez, candidato á alcaldía. Aquí nos carteles do señor alcalde pon que o seu programa son os feitos. E os feitos son que aquí está, como vedes, enganchado a luz pública un cable que vai hacia a zona circense das súas festas e festexos, e a electricidade das caravanas e de todo pagadela vós, os veciños. Eses son os feitos dun alcalde que fai unha nefasta xestión e preséntase sin programa a unha campaña electoral. Eses son os feitos. Aquí tendes o cable aquí, conectado, enganchado aí ilegalmente, e todos pagando a electricidade das caravanas das súas fiestas e festejos. E estes son os feitos, señor alcalde.